Ola amigos e amigas, aquí estou con Chicho do proxecto musical Ortiga, Boyanca Costova. Faime moita ilusión estar contigo aquí en Viveiro. Quero preguntarche varias cousas. A primeira, que tal vai todo? Pois bueno, bastante ben. A verdad que este vai ser o último concerto de un ano 2025 bastante bo, no que tocamos moitísimo, fomos a 1000 lugares en España e en Galicia, e a verdad que parece que 2026 pinta bastante emocionante, así que eu contentísimo. Pois xa sabes que che sigo de moitos anos. A min gustarame moito aquela reportaxe de Ariel Roth sobre a música, profundizando e demais, e aí se viu moi ben a túa innovación musical, como se che considera a nivel nacional e internacional como un innovador dentro da música galega, en todo o que faz, festivo e demais. Como te ves nese sentido? Bueno, non sei, eu a verdad fago un pouco o que humildemente me fai estar feliz na miña casa, entón, pois non sei, se a xente o toma como que pois, vou experimentando e o mellor descubrindo lugares os que non estaba adscritos moitos outros artistas, pois pareceme genial, pero bueno, a miña intención real é simplemente pois pasalo ben na miña casa cando estou facendo música ou no escenario cos meus amigos cando estamos tocando, porque creo que eso realmente é a base necesaria para que todo funcione despois, sabes? Claro, sí. Quería preguntarche tamén como ves o futuro 2026, que proxectos tes ou cara onde che gustaría ir? Pois a ver, en 2026 teño aí bastantes colaboracións xa feitas para que vayan saindo. Eso, a partir de febreiro ou marzo, pois irei sacando prácticamente unha canción ao mes hasta o verán e tal. E, bueno, con xente, a verdad, que admiro un montón, que teño moitas ganas de que o mundo poida escoitar o que levamos facendo estes meses. E o que che decía antes, eu super emocionado e super deseoso de que sexa xa o 2026, sabes? Que ben. E por último, quero preguntarche pola Mariña, por Viveiro, como son as túas sensación de estar aquí ou de cando ves aquí, como sintes a Mariña? Pois a verdade é que en Viveiro creo que é o dos lugares da Mariña nos que menos estiven, o sea, en Burela, evidentemente por tema do Sadomar e tal, un montón, pero despois tamén, bueno, para facer o último disco Obra Social estuve en Porcervo, estuve en Porfoz, por Ribadeo e tal, aí encerrado en casas facendo música, porque a verdade é que é unha zona que me encanta, o sea, a gastronomía é increíble, gústame que bueno, pois evidentemente ten a vida pois galega e tal, pero non é ainda super masificado como o mellor as costas da Coruña ou de Pontevedra e tal, entón non sei, eu creo que aquí hai unha tranquilidade, hai un nivel de vida altísimo, e eu sempre que podo intento participar del, porque a verdad que eu aquí estou moi contento sempre. Bueno, Chicho, pois mil grazas por esta conversa. Vémonos na Fonsagrada, que foi unha pasada, a foliada, unha aperta para os amigos aí de Ninjures e da foliada da Fonsagrada, que nos vexamos moitas veces máis. Joder, gracias, de verdade, un placer, que vai moi ben. Hasta loguiño.